Ola, son Iago Lestegas, son arquitecto e vou na candidatura do BNG en Santiago de Compostela. Santiago é o lugar onde decidín quedar despois de bastante tempo por aí fora, pero cando puiden viñen. Quixen estar en Santiago, quixen quedar en Santiago, é un lugar que me gusta moito, sempre me gustou, estou aquí moi a gusto, é un lugar que ten, creo que, moitos atractivos, non únicamente atractivo físico, que é evidente, tamén moitos outros, ten moito potencial, creo, Santiago, e ten moita calidade de vida, igual que moitas outras cidades así de tamaño mediano. O que eu vexo, creo que moita xente o ve tamén, é que esa calidade de vida pola que moitos queremos vivir aquí está en risco porque hai un proceso de turistificación que afecta sobre todo a cidade histórica, pero non só a cidade histórica, que está a ter unhos impactos moi serios sobre a vivenda, sobre o comercio, sobre o espazo público, que son todas cuestións moi importantes para esa calidade de vida que para nós é tan importante e que é característica de Santiago. Santiago, sin ser unha cidade moi grande, reborda por fora dos límites administrativos municipais e ao mesmo tempo esa realidade metropolitana que eu creo que é tan importante e que temos que ter tan presente coexiste en algúns espazos, incluso chega a misturarse moito con outra realidade rural que tamén é moi importante porque Santiago como concello sí que é moi grande, ten moitas parroquias e ademais Santiago funciona como núcleo de referencia dun territorio que é moi extenso, que abrangue moitos concellos, varias comarcas, onde esa realidade rural tamén ten moito peso. E ademais Santiago, polo lugar que ocupa, funciona como unha sorte de bisagra, polo menos eu vexo como unha sorte de bisagra entre o litoral e o interior galego. Ademais Santiago é, lóxicamente, unha capital cultural a nivel europeo. A min, por exemplo, fascíname todo o que está acontecendo agora mesmo en torno á música e o baile tradicionais aquí en Santiago, que é un proceso que se está a dar noutros sitios tamén, en toda Galiza, eso é moi positivo, pero creo que aquí, en Santiago, creo que ten unha forza e unha vitalidade especial. Hai moita xente, sobre todo xente moi nova, que se está xuntando, que nos estamos xuntando con frecuencia para socializar, para pasalo ben, para divertirnos en torno á música e o baile tradicionais. E iso é moi positivo. Eu que teño claro é que Santiago é moito máis que Xacobeo, é moito máis que un destino turístico. E iso temos que ter presente. A min gustaríame unha cidade onde a natureza teña moita máis presenza, non? Onde a natureza teña máis espazo. Non son os parques, que temos moitos e temos parques moi bons, e creo que iso tamén é un orgullo que temos que ter como cidade, que temos unhos parques que ademais de ter moita superficie, son de moita calidade. Pero eu refírome a deixar máis espazo á natureza nas rúas, nas prazas, na cidade construída, nos barrios, arredor dos edificios. Gustaríame tamén unha cidade que coide o seu comercio de proximidade. O comercio de proximidade é fundamental para os barrios, para a vitalidade dos barrios e para a calidade de vida da xente. Entón, claro, a mí gustaría unha cidade onde os polígonos industriais, os polígonos empresariais, señan lugares onde producir, onde fabricar e non lugares onde ir facer a compra. Temos que cuidar o comercio de proximidade, o pequeno comercio dos nosos barrios, e iso é incompatible con ir desprazando cada vez máis a oferta comercial cara a fora da cidade, que é o que está acontecendo, que ademais incrementa a dependencia do automóvil. E falando do tema do automóvil e da mobilidade, tamén me gustaría unha cidade que aposte e que avance con decisión cara a un modelo de mobilidade máis sostible, non? Entendendo que isto obviamente vai ser un proceso gradual, que non vai ser de hoxe para mañá, pero é un proceso que se ten que dar. Pero sí que necesitamos máis zonas de preferencia peonil, necesitamos un transporte público que funcione millor e necesitamos unha infraestructura ciclista. A min gustaríame unha cidade onde as vivendas señan exactamente iso, vivendas, e non hotéis. Porque se non hai lugares para residir, non hai residentes, se non hai residentes non hai comunidade, e se non hai comunidade non hai cidade. Nese caso que temos é outra cousa, temos un parque temático que pode ser moi bonito para visitar, para facer fotos, pero non é unha cidade. Vou na lista do BNG, porque o BNG é vexo que onde goberna ben, goberna con eficacia, con seriedade, con rigor, con honestidade, con transparencia e tamén con sensibilidade, con empatía, que son todas cualidades que eu valoro moito e que creo que son moi importantes á hora de xestionar o que é de todos. É o momento BNG.
O cambio galego, concello a concello.